Boas tardes outra vez, seguimos logo co orden do día. Corresponde agora a comparecencia de don Manuel Galdo Pérez, que é o director xeral de Política Financeira e Tesouro da Xunta de Galicia. Non sei se vostede xa conoce a mecánica da comparecencia. No momento da citación foi comunicado. Foi comunicado, pois entonces obvio xa o trámite de explicarlle. Non, estaba, se xa conoce a mecánica da comparecencia, obviamos ese trámite. Entón, polo tanto, cando queira, señor Galdo, pois pode comezar vostede a súa comparecencia. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, quixera na miña comparecencia comenzar dedicando o primeiro minuto a facer un encuadre de onde se está producindo e onde se estivo producindo toda esta evolución das caixas de aforros galegas. Como todos vostedes saben, hai anos España tomou unha decisión estratégica que foi a entrada na Unión Económica e Monetaria, coas consecuencias que iso trae, referidas a unha política monetaria única e incluso condicionado tamén por un tipo de cambio de entrada, que no caso de España foi un tipo de cambio máis neutral, pero que en países como Alemania pode ter un sesgo máis favorable ou incluso en países como Portugal un sesgo desfavorable. Esa política monetaria común para todos os países trouxo problemas polos diferentes ritmos de crecimento entre os países que compoñían a Unión Económica e Monetaria. E así, en momentos en que a economía estaba crecendo en determinados países, encontrámonos con políticas monetarias laxas, con abundante liquidez e baixos tipos de xuro, que fixeron medrar o consumo, o crédito e reduciron a taxa de aforro. No obstante, non foron precisamente estas políticas monetarias as que puderon influir nas decisións estratégicas das caixas de aforros galegas, porque estas caixas actuaron con retraso con respecto a esta política monetaria. E no momento en que comenzaron a medrar os tipos de interés foi precisamente cando se dan os momentos de máis expansión crediticia destas entidades. O pánico producido nos mercados pola caída de Lehman Brothers, a cerrazón dos mercados mayoristas, xerou un contexto de importante crise financeira que posteriormente se trasvasou á economía real. Neste momento de crise financeira, toda Europa aproveitou para recapitalizar as entidades, menos en España. E eu, neste contexto, que penso que foi un tempo perdido que debeu utilizarse no seu momento, toda vez que agravaronse os problemas e agravaronse as dificultades de execución, tanto financeiras como legais no seo da Unión Europea. Quixera tamén dedicar outro pequeno momento a facer unha reflexión sobre as caixas de aforros, diferenciándoas claramente dos bancos. Todos sabemos que as caixas de aforros teñen unha doble natureza, fundacional pola súa base societaria e mercantil no que responde á súa actividade. Isto eran caracterizadas sempre cunha vinculación territorial e cunha especialización inicialmente en familias e posteriormente en PEMES cando se liberalizou a súa actividade. É precisamente esta ruptura do esquema tradicional de funcionamento das caixas de aforro un dos seus problemas e dos seus males. Ese desexo de medra e desexo de ganancia de tamaño implicou unha desvinculación territorial clara e unha expansión que eu coido que foi un reflexo tardío do que estiveron a facer os grandes bancos. E neste momento, además da responsabilidade, lóxicamente, dos órganos de goberno, dos xestores, quixera tamén facer un chamamento á responsabilidade que no seu momento tiveron as axencias de rating, condicionando en algúns casos o rating das entidades ou ofrecendo melloras en caso de conquerir diversificacións territoriais ou sectoriais do seu investimento crediticio. Polo que respecta á Xunta de Galicia, ten competencias exclusivas en materia de caixas de aforro, pero condicionadas de acordo coa base e a ordenación da actuación económica xeral e a política monetaria. E hai dúas normas estatais de carácter básico que son totalmente condicionantes. Por unha banda, nomearía a Lei 13/85 de recursos propios das entidades de crédito e tamén a Lei 26/88 de disciplina e ordenación bancaria. E é nesta estrutura de leis básicas onde se ten que desenvolver o decreto legislativo 1/2005, que é o texto refundido das leis 496, 785 e 1/2004. A supervisión das caixas de aforro no que respecta á Xunta de Galicia estaría dedicada ao que non é absorbido pola normativa básica estatal, igual que todas as comunidades autónomas. Fundamentalmente, todo relacionado con órganos de goberno, non cos directivos, e coa obra benéfico social. Malia anterior, na Consellería de Facenda realizouse de sempre un seguimento da actividade financeira destas entidades,
reportando informes con carácter mensual, trimestral, semestral ou anual referidos a diversos aspectos como eran a evolución do balance, a evolución da conta de resultados, os recursos propios, a cota de mercado, etc. etc. Neste contexto correspondeu sempre ao Banco de España a inspección financeira e contable das entidades, incluindo a política de retribución dos seus directivos. Feito este pequeno encuadre, quixera facer unha análise cuantitativa, unha análise numérica de cal foi nos últimos anos a evolución das caixas de aforros galegas. Se collemos nunha primeira análise a evolución no cuatrienio 2000-2004, vemos que veñen presentando unha expansión moderada, unha expansión incluso inferior en algúns aspectos, en algúns parámetros, ao que é a media do sector en España. Así, en este cuatrienio, en oficinas, expándense exactamente a media do que se foi expandindo o sector en España e presentan en 4 anos unha medra de 55 oficinas, que representa o 2,45% da medra total das entidades de crédito en España. Polo que respecta ao crédito, a medra é moi similar á media española e vai prácticamente acompasada cunha medra idéntica de depósitos, lixeiramente superior, pero prácticamente acompasada. Medra igualmente o patrimonio neto. Neste contexto, a situación en 2004, temos que as caixas de aforros galegas presentaban unha taxa de dudosidade do 0,34%, que era a metade do que tiñan as entidades de crédito españolas, cunhas taxas moi similares entre entidades, un 0,25 Caixa Galicia e un 0,47 Caixa Nova. Estas entidades eran autónomas e non tiñan problemas de liquidez, financiándose cos depósitos da súa clientela, presentando un ratio de cobertura de depósitos sobre créditos dun 107%. E os riscos inmobiliarios totais que tiñan asumidos eran de 3.455 millóns de euros, correspondendo 2.200 millóns a Caixa Galicia e 1.200 a Caixa Nova. O risco inmobiliario total que representaban as caixas de aforro galegas sobre o total do risco inmobiliario español era o 1,8%. No seguinte cuatrienio 2005-2008 vemos que varía sustantivamente este crecemento e, curiosamente, é precisamente cando se produce un endurecemento da política monetaria, cando comenzan a subir os tipos de xuro. Vemos que en estos anos a expansión a nivel de oficinas é 6 veces superior á do anterior cuatrienio. Ábrense en 4 anos 316 oficinas e a práctica totalidade, en concreto un 93%, ábrense fora de Galicia e moitas veces en territorios que xa eran territorios maduros. O crédito medra en 4 anos en 33.000 millóns de euros, mentras que non leva un acompañamento dos depósitos, que tan só medran a mitade, 18.000 millóns de euros. Cúbrese só un 56,9% da expansión. E incluso en este dato de 18.000 millóns de euros estánse incluindo os depósitos mayoristas de administracións públicas e de empresas. A cobertura dos depósitos sobre os créditos é xa dun 78%, é dicir, baixa en 29 puntos porcentuais e prodúcese unha forte dependencia dos mercados de capitais. A dubidosidade multiplícase por 10 e pasamos xa a tasas dun 3,6%. E un dato significativo que eu penso que nos pode explicar e aclarar moito é que no ano 2009 o risco inmobiliario acada os 17.000 millóns de euros. É dicir, en 4 anos e algo, medra en 13.600 millóns de euros, multiplicando por 5 o risco que tiñan no ano 2004. Destos 17.000 millóns, 10.000 corresponden a unha entidade e 7.000 a outra, como foi dito aquí por un dos auditores que estiveron ayer. E no ano 2009, este risco inmobiliario tiña xa unha taxa de mora do 10%. Para aclarar un pouco máis como foi precisamente esa expansión fora de Galicia, como decía eu, en territorios normalmente maduros, no que xa viñan actuando outro tipo de entidades, no que non era fácil captar clientela, podolles decir que no ano 2009 a taxa de dudosidade en Galicia era do 2,4 e a taxa de dudosidade fora de Galicia era do 8,9.
Encontrámonos, por tanto, con unha situación complexa, con unha situación complicada. Normalmente, históricamente, o ritmo de rentabilización dunha oficina viña oscilando entre os 3,5 e os 5 anos. E en esta expansión que se realizaba fundamentalmente basada en apoios ao sector promotor constructor, facíanse expansións en base a promocións inmobiliarias dicindo que se rentabilizaban as oficinas en un período de 6 meses. Igualmente, o que se produce unha descorrelación entre masas patrimoniales de activo e de pasivo. É dicir, deixamos de ter capacidade de financiar eses novos investimentos que van fundamentalmente dedicados ao risco inmobiliario e dependemos dos mercados mayoristas. Cando se produce a crise financeira internacional, pois pásanos que quedámonos colgados coa brocha e non hai escaleira que nos este sustentando. A nivel da supervisión do Banco de España, eu penso que se detectaron os problemas tardíamente e logo da expansión, cando as entidades presentaban xa importantes debilidades. No ano 2009, estas debilidades víñanse amosando fundamentalmente por unha forte caída da marxe de intermediación, porque esta expansión tamén faise vía precio, lóxicamente con políticas de diferenciales moi baixos que acaban castigando a conta de resultados, e con unhas necesidades de provisións moi fortes que xa se viñan dando dende o ano 2007, fundamentalmente 2008 e sobre todo no 2009. Con anterioridade, estas debilidades da conta de resultados, estas necesidades de provisión víñanse cubrindo con plusvalías da carteira de renta variable, pero estas plusvalías acábanse, por unha parte, porque se venden a carteira de renta variable máis rentable que había e tamén porque se produce un cambio na cotización das entidades. Teño que decir tamén que no ano 2008 o Banco de España pide ás dúas caixas sendos plans de actuación para o trienio seguinte na que se lles pide expresamente unha recapitalización e un fortalecimento dos seus recursos propios. Somos conscientes do que iso quere decir toda vez que as caixas de aforro non teñen capacidade de ampliar capital ni emitir accións. Como decía, o contexto no ano 2009 viña dado por un forte deterioro económico, un deterioro da marxe financeira, un aumento considerable das provisións, importantes problemas de liquidez, como decía, por esa dependencia de mercados mayoristas. De feito, lembrarán vostedes o programa de avais que tivo que poñer en marcha o Estado, ao qual acolleuse Caixa Galicia con 2.984 millóns e Caixa Nova con 1.000 millóns de euros. E constátase a necesidade de realización de operacións corporativas, porque hai unha imposibilidade de continuidade en solitario, eu diría mesmo no escenario macroeconómico central. Constátase tamén, por parte da Consellería de Facenda, a imposibilidade de ambas caixas de liderar proxectos con entidades foráneas. Esta imposibilidade é nos confirmada expresamente polo Banco de España. Neste contexto, o 10 de novembro do ano 2009, o Parlamento de Galicia, de xeito unánime polos seus diputados, acorda, por unha parte, punto primeiro, o Parlamento insta a Xunta de Galicia a defender que os centros de decisión das caixas de aforro de Galicia se manteñan en Galicia. E segundo, o Parlamento galego acorda manifestar a necesidade de elaborar e aprobar unha nova lei de caixas de aforros de Galicia. Neste contexto, había que decidir se seguíamos mirando cara a outro lado, e fago miñas as verbas de un anterior comparecente, xa se encargaba o Banco de España, ou actuar dentro das medidas das nosas competencias e das nosas atribucións. E actuar cumprindo o mandato parlamentario ou non cumprindo. Neste contexto, fíxose un análisis de escenarios. Como decía, ningunha entidade contemplaba a continuidade en solitario. E todos os escenarios dos que tivemos coñecemento eran alleos a Galicia. Algún escenario, en concreto, foinos incluso proposto polo Banco de España nunha reunión do día 19 de outubro de 2009 e foi comentado aquí por algún comparecente tamén, referente a un proxecto denominado Proxecto Calma.
Estas operacións corporativas, ao noso entender, incluían a perda de control das decisións, non permitían liderar as operacións ás entidades galegas e acabarían co domicilio social fora de Galicia. A actuación da Xunta de Galicia buscou o mellor para Galicia e para os galegos. Fíxose un análise interno sobre a factibilidade dunha operación corporativa interna entre as dúas caixas galegas. Igualmente, cada unha das dúas caixas realizou unha serie de análisis que coñecen vostedes seguramente. Por parte de Caixa Nova aportouse un análise feito por analistas financeiros internacionais, AFI, na que a proposta era un SIP sin aclarar as contrapartes con entidades foráneas e unha modificación da lei de caixas de cara a incrementar a idade dos membros dos consellos de administración e a levar a 6 anos o mandato dos membros dos órganos de goberno. E aportouse tamén un informe de Deloitte que viña chegando á conclusión de que era conveniente un SIP con entidades foráneas e non veía posible unha fusión, unha operación corporativa galega. Ben é certo que este informe de Deloitte nosotros vimos de algúns problemas no seu deseño. Aportouse tamén un informe de PricewaterhouseCoopers no que se propoñía un SIP de cara a unha posterior fusión, e aportouse outro de PricewaterhouseCoopers vendo a viabilidade dunha fusión galega, un de Boston Consulting Group vendo a viabilidade dunha fusión galega. Nos, a conclusión a que chegamos é que ninguna das partes tiña información da contraparte, tiñan información do que eran os seus estados contables, pero non tiñan información clara do que era esa contraparte. Son vostedes conscientes de que, bueno, dentro do que son as principais auditoras, había un grupo delas que xa estaban involucradas, só quedarían sin estar involucradas de parte KPMG e Ernst & Young. Pola experiencia, pola maior dimensión e porque estaba xa traballando en outras operacións corporativas similares, pensouse que KPMG era unha auditora que podía aportarnos luz. Contaban, ademais, e isto é moi importante, con un modelo predictivo que estaba validado polo propio Banco de España e consultouse co Banco de España que dou o ok á elección desta auditora. Deste xeito, os directores xerais das dúas caixas de aforros galegas acordan na Consellería de Facenda o día 4 de decembro de 2009 contratar unha due diligence con KPMG. Posteriormente, diferencias internas nunha das entidades fixo que este encargo o tivera que asumir a Xunta de Galicia. O informe de KPMG foi contrastado tanto coas entidades financeiras, cos seus equipos directivos, como co Banco de España. Foi contrastado en cuanto a hipótesis e foi contrastado en cuanto a proxeccións. E tiña prevista, en caso de que se tomara unha decisión corporativa, incluir unha segunda fase do plan de negocio. Este plan de negocio, como todos vostedes saben, foi finalmente feito por Deloitte e por PricewaterhouseCoopers. A due diligence de KPMG final non se entregou a ningunha das dúas contrapartes por conter datos que tiñan carácter confidencial e non estar decidida ningunha operación corporativa. Posteriormente, como vostedes tamén saben, os órganos de goberno das entidades decidiron analizar e estudiar esa posibilidad de operación corporativa de fusión e encargouse o plan de negocio desta fusión a Deloitte e PricewaterhouseCoopers. Este plan de negocio chegou á conclusión de que era viable. Esta viabilidade foi posteriormente refrendada polos test de estrés levadas a cabo pola EBA europea de 23 de xullo de 2010. Contou, evidentemente, coa aprobación, coa autorización da Xunta de Galicia, co voto favorable maioritario do Parlamento de Galicia, co informe favorable do Banco de España de 8 de novembro de 2010, no que se afirmaba que o proxecto era solvente, rentable e líquido, que tiña sinerxias e economías de escala e que presentaba uns niveles adecuados de eficiencia e rentabilidade. O Ministerio de Economía e Facenda non exerceu o seu dereito a oposición e refrendouno. A Comisión Nacional da Competencia pronunciouse a favor o 15 de 11 de 2010. Tamén se pronunciou a favor a Comisión Europea da Competencia e o FROP. Chegados a este punto, por que non se consolida o proxecto orixinario?
Nos constatamos, e tamén foi refrendado aquí polos antigos directivos das entidades, que o proxecto veu cumplindo durante o tempo que estivo en marcha, veu cumplindo temporalmente os parámetros do plan de negocio, mesmo algúns cumplíndoos anticipadamente. Pero temos que ter en conta un feito importante, un cambio normativo que se produce en febreiro do ano 11, que é o Real Decreto 2/2011. Ata este Real Decreto 2/2011, o core capital exixido ás entidades financeiras españolas era un 2,8%. O Real Decreto Lei 2/2011 eleva estas exixencias para un 10% para o caso das caixas de aforro e un 8% para os bancos. A modo de exemplo, direilles que o acordo de capital de Basilea III establecía para o ano 2015 unha exixencia dun 4,5%. E para o ano 2019 un 7%. O plan de negocio presentado polas entidades presentaba un TIR 1 de máis dun 9% para o ano 2015. E creo que é conveniente lembrar unhas verbas dun alto dirixente do Banco de España logo deste acordo de capital de Basilea III que, lembrolles, apróbase en decembro do ano 2010. O subgobernador do Banco de España, Javier Arístegui, indica, en relación con este acordo, non se pode esquecer o elevado impacto que podría ter este conxunto de medidas no sistema financeiro e na economía xeral se se aplicase na súa totalidade nun momento económico tan delicado como o actual. Por este motivo, fíxase un calendario que permite a súa implantación gradual ao longo dos próximos 8 anos. Por tanto, eu creo que o primer elemento que torpedea e hunde o proxecto corporativo é este Real Decreto Lei 2/2011. Adicionalmente, tampouco axuda a evolución macroeconómica. Estou me excedendo un pouco. Leva 20 minutos. Bueno, non axuda a evolución macroeconómica. Remato xa. Había unha recesión prevista en forma de V que posteriormente se converteu en W. Coas peores previsións, no obstante, 2010, o plan de negocio era viable. A modo simplemente de exemplo, creo que se dixeron aquí, o Goberno de España tiña unha previsión macroeconómica de evolución do PIB para o ano 11 de máis 1,3. As previsións e o consenso do mercado respecto do Euríbor a un ano para o ano 2013 estaría nun 2,78%, cando a realidade é que está nun 0,52%. E algunhas fontes, tan pouco pro-Spanish como The Economist, preveían que no ano 12 o PIB español medrara un 1,1% e no ano 13 un 1,6%. Por tanto, como consecuencia deste Real Decreto 2011, que obriga a desaparecer as caixas de aforros españolas, prodúcese a conversión en banco. Eu son sempre crítico con este decreto porque entendo que parteu dunha base filosófica errónea, xa que ningún coeficiente de solvencia é suficiente se non se confía nos balances. O que hai que ir é pola limpeza dos balances. Creo, ademais, que restrinxe o crédito, porque non deixa de ser un ratio contable que son recursos propios dividido entre activos ponderados por risco e, por tanto, a ratio pódese incrementando o numerador ou disminuindo o denominador. Penso que axudou a disminuir o denominador, decir, restringindo o crédito. E penso tamén que discrimina entre entidades de crédito, discriminando entre bancos, exixirlles un 8, e caixas, exixirlles un 10. Deixo xa. Moitas gracias.